Virtudes. Se o les enteiro telo que pagar. Estou no folleando, Lino, senón que me vou saber se me interesa compralo. Home, terei que mirar o que trae. Ou vou nos comprar todos, 2 euros máis 2 euros máis 2 euros máis... Ela me vai a pensión. Este non o levo, que non trae nada. A ver este. Este tampouco, porque o papel é moi gordo e dame grima nas xemas dos dedos, non? Este... Bueno... Ai, que curiosa. Ai, boa. A ver a revistiña que había unha boda. Ah, que feas van todas. Espera, que esta ao final trae receitas. Lino, marcho, é que hoxe total non tes nada,